Un milleiro de persoas acudiron ao encontro do maior en Ribeira, iniciativa promovida polo Concello a través da Concellería de Servizos Sociais dentro do seu programa de dinamización social dos maiores. Tivo na festa celebrada no Polideportivo da Fieiteira o seu prato forte. A xornada comezou ás 12:30 coa tradicional misa cantada na igrexa parroquial de Santa Uxía, que contou coa intervención da Coral Polifónica Municipal de Ribeira ás ordes de Enrique Paisal. Pasada a 1 abríronse as portas do Polideportivo da Fieiteira para que os maiores puideran ir tomando asento na celebración, cusa hora de comezo era ás 2. A espera foi amenizada polo grupo de gaitas O Rueiro de Palmeira. Distintas autoridades quixeron acompañar esta cita como o senador José Luís Torres Colomer, os alcaldes de A Pobra e Porto dos Sons, Xosé Lois Piñeiro e José Oujo respectivamente, o capitán marítimo de Vilagarcía Manuel Martínez Calvo, o novo comandante do EVA 10 Juan José Vázquez Moreira e a filla adoptiva de Ribeira Madalena Bringas, ademais do alcalde Manuel Ruiz Rivas e membros da corporación. Antes de proceder ao inicio do xantar, tanto a concelleira Esther Patiño como o alcalde Manuel Ruiz dixeron unhas palabras de benvida. Neste senso, o rexedor municipal expresou a súa satisfacción por poder celebrar esta festa, que é unha homenaxe ao esforzo levado a cabo polos maiores durante toda unha vida, e que manifestou ter intención de seguir celebrando o igual que ten lugar no resto dos concellos. Tras o xantar tivo lugar un sorteo de 12 agasallos por cortesía de distintas firmas comerciais do municipio, ademais do concello, e despois deuse paso á música co grupo Destellos.